Mercede á gracia do voso concelleiro de Cultura, nombroume pregoeiro destas festas que honra e rixe o voso alcaide, o moi honorable Miguel Pérez. Cante este trovador como convén, cos acentos do pobo, a este auditorio solemne, as excelencias da festa. Podería baixar a voz, pero alto é o meu pensamento, e vos xuro que nas miñas palabras vai a resonar o romanceiro. E ocasión tan pide dar lección de mestre a quen por vicio e ficio manexa o arte do verso. Asístame, pois, as musas, e séxame Deus benévolo, para que as vosas mercedes non perdades bocado. Señoras las bien compuestas, señores los bien dispuestos, preparade o paladar aos gustos máis dispersos, pois todos en unha peza os serán en mesa postos por burguesas señoritas e por burgueses camareiros. Todo o que aquí hoxe se vai a servir é de chuparse os dedos e, por tanto, e atención merecen igual respecto. Dende a campa costela hasta o cruxiente torrezno, desde o chourizo rosado hasta o touciño do ceu, e no rabo e nas orellas, tostadas e sen pelo, meteredes o coitelo para regar todo esto con un bo tinto da terra. Homes de mesa e mantel, clérigos, laicos e legos, políticos e probostes, chegáchedes de alende dos mares ou de onde cantan euros do oriente remotísimo, ou mesmo do gran solar ibérico. Atallade as viandas sen presa pero continuo, que o virrei será cumprido vendo enchidos os vosos bandullos. Á alma o que da alma, ao corpo o que do corpo, e á vez alzando codo con tinto do ribeiro. Hoxe comamos e bebamos, mañán estou seguro que a contaremos escanciando mil sorrisos por este epicúreo almorzo. Teñan en conta, señores, que gran señor é o porco e merece o homenaxe de un sosegado trasiego. Sal de campesiños, salvación dos famentos, luz dos desheredados, de toda bondade suxecto. Donas e cabaleiros, o porco será sucio, pero é tenro, non cheirará como as flores, mais eso impórtame un pimento. Si no forno ou na tixola dá o gusto de un reximento, tendría andares algarrobos e en verdade eu o sinto. Pero ninguén como el luce panceta e pelexo, nin ninguén mantén o tipo como el hasta morrer. Gorrino que non gorrón, tal é o seu comportamento que deste xeito exprésase nos calendarios e alfabetos. Porque xa sabían vostedes, amigas e amigos, que a vaca nos dá o leite, a ovella nos dá lá, o marrao sempre dando e de dar non se cansa. Non tan só polo chourizo, os xamóns ou as máguras, que tamén sofre martirios a prol da especie humana. En hospitales e clínicas son os mellores doantes, os que salvan moitas vidas e remedian grandes males. E moita xente que ollamos tan tranquila pola rúa leva barriles de porco ou mesmo nas súas válvulas biliares. A cigoña xa saben que trae bo tempo, a golondrina anuncia o verán, o marrao nos alegra todos os meses do ano. Non é esbelto como cisne, nin airoso como cabalo, non é leal como os cans, ni tenro como os gatos, tampouco ten o favor das fieras indomables, pero inmólase por todos e remedia moitos males. Si se fixera o santoral con todos os animais, ocuparía un asento á dereita do pai. E cuñado na moeda como príncipe de Gales, estaría máis garboso que centos de gobernantes. Algúns por moitos menos, con dudoso meritaxe, levan coroa de santos, mais non señalemos a ninguén. E por eso propoñemos que en Roma o Santo Padre estudie ben súas virtudes e a súa condición de mártir. Gran día será ese día en todas as cristiandades, cada cal no seu lugar e o porco. o voso porco celta nos altares. Mais como ides esta noite facer a queimada, o pregoeiro, como druida oficiante, quere rematar o seu discurso coa queimada simbólica dos polvos celtas que faredes esta noite. Ei polvo, ei povos da raza celta, povos da raza celta, da estirpe de Sanán, Armorica Cantabria, Cornia Viá, Escocia, Illa de Man, Eirín, Galicia e Asturias, as oito nacións curmáns, xa que pois todas as oito nos bañamos no mesmo mar. Rezamos aos mesmos deuses que protexen noso lar e en nosas veas percorren a sangue de Breogán. Por iso, e máis outras cousas que podíanme nomear, somos da raza dos celtas. Ben nos podemos gabar. Os nosos druidas facían dunha pócima sagrada feita de auga e de enzul o que chamaban queimada, que arredaba o cheiro a estrume e o fedor a podredume das meigas e malas fadas. E se os vivos a bebían, os seus corpos daba bríos e quentor ás súas ánimas. En recordo deses druidas e en seu louvor a garbanza, imos facer esta noite, segundo súas ensinanzas, tal como eles facían. Esa gorentosa queimada, e os druidas nos perdoen por facela e amosala. Enchede ben o caldeiro, co oruxo, esa ambrosía que ao deus Dagda gorentaba e como sucellos bebía, e moitas veces e moitos tamén recuncaban. Botádelle ao aguardente o azucre correspondente, engandirlle mondaduras, non moitas, dun bo limón. Remexédea, pero a modiño, con moito agarimo, para que a mestura se faga. Botádelle logo un chisquiño desta mestura azucrada na culler para plantala, achegándolle un misto. E unha vez feito isto, para que o lume se achegue e plante como se dá debe. Fagamos un rito breve, a mollo de invocación, do fogar de Breogán, das fogueiras de Belenús e de San Xoán e das meigas chamuscadas que veña o lume a queimada. Xa se cala o pregoeiro, xa o pregoeiro se cala. Xa volta para seu exilio. Graciñas a todos, sen excepción, que me escoitáchedes con tanta atención. Graciñas de verdade. A vostede, señor alcaide, por escoitarme con tanta atención. Os que viñestes e vendrán, porque a festa celta non fixo máis que comenzar. E comenzou precisamente neste ano de gracia do 2010, só yo vos digo que sexades moi felices. Gracias.